Ola, que tal? Ando de compras e non vos podedes imaginar cantas palabras se poden conseguir sen pagar un peso. É dicir, un euro. E digo eu, por un euro, cantas palabras meteremos na cesta no programa de hoxe? Comprar e vender faise desde sempre en calquera sitio, e hoxe imos ver algúns dos xeitos de facer a compra máis básica en Galicia. Primeiro na Toxa, en San Fiz de Quión, Touro, con Piedade Juan, e logo en Taboada, coa señora Carme. E despois buscamos na cidade o mercado máis tradicional. Marchamos a Ourense para falar con Artemia e para preguntarlle a xente por que vai comprar á feira. E como hoxe xa nos modernizamos moito, miramos as cousas que nos faltan sentadiños con Ángel para ver como podemos comprar por internet. A publicidade é unha técnica comercial destinada a facer que algo ou alguén sexan coñecidos e aceptados polo público. A radio e a televisión fixeron que a publicidade chegase a todo o mundo. Quen non lembra algúns dos primeiros anuncios en galego, hoxe xa míticos? É bon! Ramón, ofertimo! Ai, onde quedou a familiaridade das tabernas da aldea? Chegar e que che servisen no mostrador, que che fixasen as contas nun papel de envolver o pan, e que che metesen todo ben metidiño nunha bolsa de tal xeito que quedaba como un paquetiño. Dame ganas de revivir os tempos de antes nos tempos de agora. Non hai un can. Non teño un patacón. Estou sin un chavo. E dúas velas. Estou sin un can. Hai crises. Estou sin Blanca, a velas vir. Que veía Pompedé? Estou sin chica, estou sin unha peseta. Ir con unha man diante e outra detrás, non? Non teño nin papipas. Estou sen pasta. Non teño un can. Non teño tela, por exemplo. Estou pelado. Non teño unha pela. Non me chega. Estou pelá. Non teño un peso. Estou sen un can. Estou sen a terra. Non teño un duro, Non teño perra. Estou a velas vir. Ai, non teño unha perra para comprar nin unha caixa de mistos. Non me foi tan difícil chegar ata a parroquia de Quión, en Touro, para atopar unha tenda das de antes para as necesidades de hoxe. Hola, Piedade, hola, Juan, que tal? Cantos anos ten este Ultramarinos? Pois, penso que un siglo que pasará, porque era xa meus abuelos que nos conocín, así que isto ten moitísimo. Que produtos se vendían antes aquí? Moito non que non había. Calguro, por exemplo, debía aqueles mecheiros de mecha de antes que agora xa non existen, ou sea, que non os encontramos para vender, e fan falta. Non se vendía leite, que agora vendese leite, non se vendía zumos, que agora vendese zumos, porque non había. Caldeiro de zinc, que se venden poucos, pero antes vendíanse moitos. Andazos, galletos, dulces, todo eso. Que produtos hai agora que non había antes? Más leite, queixos, fiambre. Esas cousas antes aquí non se vendían. Antes máis abundantes que agora que antes, verdad? Antes máis, porque agora, que importa, un paisano xa, solamente un paisano só leva máis que levaban todos antes. A ganadería aumentou moito. Anque se van os pequenos, os grandes tamén consumo máis. A artesanía non vendíamos, agora tamén vendemos algunha, produtos ecolóxicos tampouco había, agora tamén se vende, os hai vendense máis. Vais vendendo algo de todo, eh? Que produtos ecolóxicos se venden? Viño, por exemplo, mel, azúcar, kibis, leitugas, tomates, mazáns... E antes aquí a xente só viña a comprar? Os clientes antes viñan aquí e xogaban a partir que era a diversión que tiñan. Pasa que non é como hoxe, que nós hoxe intentamos cerrar as 12 da noite e cerrar, e antes o meu estaban ás 3 da mañá porque non había outra diversión. Tomaban as tazas do viño e o que había. Cambiaron moitos tempos, logo. Un poquinho. Un poquinho bastante. Sí. Pero bueno, para peor non foron. En latín xa se dicía taberna, e desde as orixes da lingua galega foi a palabra usual para designar os lugares onde se vendía viño. Nos séculos XVII e XVIII empezou a difundirse o sinónimo baiuca, posiblemente procedente do Caribe, que nun principio só tiña uso como palabra de ambientes marxinais. Moito máis recente é o sinónimo bar, palabra de orixe inglesa que non se incorporou plenamente ao galego ata o século XX. E que servizos novidosos ofrecedes vos? O tema de abonos, piensos, ranchería, viños, intentamos que hago todo para poder aguantar aquí, se non se ha aguantado. Hai teléfonos, hai internet, eso antes era impensable. Ven moita xente xoven sobre todo. Pareceume ver que non tiñades caixas registradoras.
que é o que tedes? As TPVs, temos para cobrar, todo iso. Por eso, a outra maneira. Estamos máis modernizados. Que é iso da TPV? Xa se ve que é unha máquina para cobrar, un ordenador aí, e as cousas van contigo que van organizadas como Dios manda. E antes era todo barullo. Claro, antes facías yo nun papeliño, dabas de todo ali no papeliño, pero ahora pues como que xa salgo ti que das de tiques e vai todo especificado. Agora úsase o euro, pero antes que as pesetas había moitos nomes de moedas, non é? O patacón, os 2 reais... A perra. Sí. Perra, sí, todo O eso. peso. E co euro a xente non lle pon nomes ás moedas. A mellor vinches as merdas polas de 5 céntimos e polas dun céntimo. E estas merdas, jáqueme esas merdas de aí que non me valen para nada. Ahora põe o billete, o 500 humilado en ese. Debe ser porque hai poucos. Cando eu era unha rapaz, había a perra, había o patacón, había os 2 reais, había un real. Si, a peseta. Patacón, non? Os 2 reais, O duro, eu que sei. un peso, Patacón, perra gorda, duros. a perra chica, o chavo, o real e a perra gorda. Perra gorda, perra chica, descoitar a meu avó se... A rubia, a moneda que había antes, a peseta e todo eso, non? E o real, o patacón, a perra... A peseta, o peso, o patacón. Patacón, a perra, a peseta, o duro, os 5 pesetas como lle queira chamar, 5 duros. Os reais, as pesetas... E así como nas aldeas as tendas se modernizan, conservando o espírito de sempre, nas vilas aínda quedan recunchos polos que o tempo parece non pasar, e onde a señora Carme aínda te recibe como se foses da casa. Vin a Tataboada na provincia de Lugo para entrar nunha delas. Hola. Hola, Carme, que tal? Cos anos cambiou moito o xeito de vender. Cambiou moito o xeito de vender, si. Antes vendíase aos días de feira nada máis. Viña a xente das aldeas, viña a comprar e viñan os días de feira, que era o día 4 e o día 20. Agora, por exemplo, xa non esperan para comprar o día de feira, xa veñen pola semana, o día que lles cadre. Vendíase moito a granel, porque viñan as cousas todas a granel, viña o azúcar, viña os macarróns, viña o pimentón, o sea que viña todo a granel. Había un papel que lle chamaban papel de estraza, que era un papel gordo. Despois, para levaren as cousas, como viñan a granel, pois eran uns cartuchos de papel. E logo, pois, a xente traía das casas, traía unhas cestas ou traía en que levar a mercancía. Non é como agora que dase todo en bolsas. E houve unha época que se empaquetaba todo en caixas. Pero a xente agora non trae nada para levar a mercancía. E vendíase en menos cantidad logo. Os vísperas da feira, que era o día 3 e o 19, estábamos todo o día envasando as cousas para o día seguinte, para o día da feira ter todo envasado. E tamén cambiaría a relación cos clientes. Sí, eran clientes, pero máis que clientes xa acababan sendo amigos, porque eran clientes de toda a vida. Ahora, por exemplo, a xente nova pois é distinto, como hai supermercados, hai esas grandes superficies, pois van a eles, non están tanto por este tipo de tiendas. Vendíase moito e anotabas. Teño esta libreta que do ano 29, que é como anotaban os nombres das persoas, a fecha en que facían o pedido, do ano, por exemplo, 1929. Este señor, pois, eran 136 pesetas que quedou debendo, despois veunas pagar, borraronlle. E a xente que viña aquí á tenda, como sabía cando lle tocaba? Chegaban e esperaban a ver, despois preguntábamosles nós que querían, pero non se apuraban tampouco. Ultramarino, derivado do ultramar, é unha palabra culta que significa máis alá do mar, do outro lado do mar. Como adxetivo aplicábase aos produtos ou xéneros traídos das colonias do outro lado do mar, fundamentalmente de América ou Asia. Daí o nome de tenda de ultramarinos ou almacén de coloniais, que vendían eses produtos. Logo eses nomes pasaron a designar en xeral calquera comercio de comestibles. Supoño que antes na tenda habería moitas cousas que se usaban e que agora quedaron en desuso. A báscula este tipo de básculas. Antes desta xa había outras que tiñan uns platillos. O medidor do aceite, eso tamén quedou en desuso. O moño do café, que tiñamos un moño grande antigo de café, que tamén nos retiramos daqui. E as medidas eran as mesmas ou cambiaron? No aceite había o cuarto litro, o medio litro e o litro. E viñen comprar, ao mellor un cuarto litro de aceite ou medio litro, máis ben medio litro. A gramos tamén, a 100 gramos, 200 gramos. O cuarterón, por exemplo, o café, un cuarterón de café.
había que molelo, Cal era o cuarterón? eran 100 gramos, e había que molelo, entonces facíase o típico cucurucho e lavaselles así un papeliño. E cambiaron moitos produtos que se vendían? É que agora hai máis produtos tamén á venta que había antes. Antes había moitas menos cousas. Agora compran de todo. Antes, por exemplo, compraban, eu recórdome que viñan comprar as cousas para a matanza e compraban, pois, o xusto, o aceite, non sei, o azúcar, bueno, o típico, o pimentón, e ao mellor, pois, levaban unha caixa de galletas curtidas para postre despois. Fai 40 anos que eu estou aquí e un kilo de azúcar, por exemplo, valía 14 pesetas. Un kilo de pulpo congelado valía 30 pesetas. Unha botella de aceite, 40 pesetas. Hai 40 anos, O principal motivo polos que os usuarios, os consumidores prefiren vir ás grandes áreas é por a multitude de oferta, a variedade de oferta comercial que existe, unha oferta equilibrada, ademais. Podemos atopar nun hipermercado grandes superficies da moda, de incluso actividades de ocio, cinemas ou calquera outro tipo de actividade tamén para pasar o tempo de ocio, de lecer, non? Aparte son estar acompañadas de grandes aparcadoiros, non? Aparcadoiros nos que pois os propios clientes poden aparcar con toda a comodidade e sen presa ninguna pois facer as súas compras. Sen dúbida, outra das grandes ventaxas que ten as grandes áreas é a amplitude de horarios, non? As grandes áreas teñen uns horarios amplísimos que soen ir desde a mañá ás 10 da noite, amplitude de horarios dos estabelecementos comerciais, apertura incluso a veces en festivos, sobre todo nos festivos dos meses de Nadal e Xaneiro, que soen ter unha gran aceptación por parte do público, esa é unha gran ventaxa. Non sempre fai falta abrir unha porta para entrar no comercio máis tradicional, no de máis antigüidade, no que debe ser o primeiro dos grandes centros comerciais, a feira. E non fai falta ir precisamente ata unha zona rural. No mesmiño centro dunha das cidades de Galicia, Ourense, atopei unha feira. E vou ver se se parece ou non ás de toda a vida. Isto ten pinta de ser toda unha feira de palabras. Feira provén do latín feria, día de festa, día de repouso, fundamentalmente porque eses días se aproveitaban para reunirse compradores e vendedores e facer comercio. Co tempo pasou a adquirir o significado de mercado. A palabra feira era tamén a designación cristiá para os días da semana, fronte á denominación antiga que seguimos usando hoxe, que fai referencia aos deuses dos romanos. Así, por exemplo, o luns, día da lúa, era a segunda feira, o martes, día de Marte, era a terza feira, o mércores, día de Mercurio, a corta ou cuarta feira. En portugués é a forma usual, pero hoxe en galego úsase pouco a denominación por feiras para referirse aos días da semana. Artemio, que produtos vende? Pois mira, teño, como ben che dicía, cimas. Que grelo non é ainda. Cimas. Teño un repolo redondo, buenísimo. Mira, teño berza blanca. Unhos chamanlle berza blanca, outros couva, e outros asa de cántaro. Como se entenda. Teño puerros, teño chiribías, teño verdura galega, teño repolo de bacalán, repolo de corazón, escarola, buenísima, leitugas. E mira, ali teñen unha rastra de cebolas hermosas para as matanzas. Temos ourago e perixil para condimentar ben os chourizos. E como lle chaman a todo isto? Isto é rianxo. E de onde ven ese nome? Pois ese nome ven de moi atrás, pero sempre se dixo que era rianxo. E nós somos rianxeiras. E os nosos antigos decían rianxo e nós dicimos rianxo igual. A euro repolo. Eu teño entendido que tamén tiña un nome así un pouco curioso. No, curioso é o plantío. O que é o plantío de plantar, antes chamabanlle putería, pero nós cambiámoslle un pouco o nombre, porque tamén non era así unha palabra moi digna que digamos. Entón chamámoslle plantío. Cales son as regateiras? Chámanlle as persoas que revenden, que volven vender o que compran. Eu vendo directamente. É unha rianxeira que estou vendendo a unha señora o meu produto, pero directamente. Eu non compro para volver vender. Traigo da miña finca, da miña casa. Entendido? Que vantaxes ten a feira con respecto aos centros comerciais? Pois ningún, que aquí hai moito máis xente, máis barato todo e ver máis. Claro. O can tamén ven á feira? Hombre, vaya, mira que guapo, Como se chama? Nube. Nube. Hola, Nube. Por que ven á feira?
Bueno, a feira hai que vir por moitas cousas. Hai que mirar o que hai a precio e hai que mirar para comprar uns zapatos ou varias cousas. Aquí parece que non, pero compran esas cousas moi baratas e de moi boa calidad. E de outra tamén, pois, por pasar un pouquiño o tempo. E que produtos compra? Ahora mesmo vou ali a fruta. Un árbol para plantar. Pois mira, compramos calzado, compramos roupa, ainda a semana para a feira anterior a nena compramos unhas botas moi boas, as mismas que no comercio vímolas, e aquí por 5 euros comprámosles. Desde a mellor roupa, zapatos, pijamas, toallas, como quen di de todo, además hai que dar salida ao produto galego, como digo eu. Que vantaxes lle ve á feira con respecto aos centros comerciais normais? Hai variedade, bastante máis económico. Sí, bueno, uns veñen por necesidade e outros veñen por mirar. Por que ven á feira? Para comprar as ofertas que non encontro nos comercios. Sabes que hai crisis, entonces vimos aquí todo un euro, todo un euro. E Artemia, leva moitos anos neste? Levo moitos, porque mira, xa cando iba á escola, xa viña con miña avoa e con miña nai, xa andaba por aquí con 7 anos. Xa viña todo a obrar, xa andaba por aquí. E logo, por mira, aos 15 anos xa empecé a vir. Salindo do colexio e xa empecé a vir, e desde entonces levo con isto. E cambiou moito o xeito de vender cos anos? Pois sí, cambiou moito porque, claro, antes viñas, por exemplo, con coche de mercancía e vendías porque como non había supermercados nin grandes áreas, pois, oye, vendías por xunto, viñan os de Chantada, viñan os de Lugo, algún ainda ven agora, pero moi pouco. Estaba todo cheo de puestos. Entonces, pois, oye, unha levábache un saco de pimentos, outra levábache unha caixa de xudías, outra levábache os tomates, ás 8 da mañá tiña todo vendido. Agora véndese menos, porque, claro, os supermercados a nós non nos compra, chegalle todo de cooperativa. Entonces, ao chegar todo de cooperativa, claro, nós non temos a quen lle vender. Entonces, temos que estar aquí esperando que veñan as consumidoras para lle vender. Había vacas, había poldros, había tiendas, roupa feita, roupa sin facer, para traxes, zocas, zocos. Da casa levaban queixos para vender, levaban huevos, algún levaba xamón. Ese día había de todo, había cucharas de pau, había as de ferro, había tenedoras, había manteles. Era un pan aquel de Betanzos que moitas veces dicíles a meus pais cando nós non íbamos. Bueno, pois tráganos un bolo de Betanzos. Sí, sí. Era mellor aquilo hoxe que os mellores dulces. Madea leva. Había roscas desas grandes que tiñan unha cruz polo medio a patacón. Sí. E malas festas que nos deixaban ir. E despois paseaban a mozadá por entre as tiendas. Ventura e Marina son de Guitiriz. A súa fala é a característica do bloque central do galego. Teñen geada, pero non seseo. Non hai nada, hoxe non hai nada, nada máis que coches. Vaya, esquecime de comprar repolo na feira de Ourense para facer un caldiño. Menos mal que hoxe estes aparellos son como a grandes almacéns. Pides o que queiras e traencho a casa. E menos mal que hai quen vende os mellores produtos por internet. Como di aquí, da nosa horta á túa porta. A palabra internet ven do inglés, significa entre redes e fai referencia ao conxunto de redes de ordenadores unidos mediante cables que conectan puntos de todo o mundo e que intercambian información cun xeito de comunicación común. Esta inmensa rede permítenos acceder a unha serie de servizos moi variados, desde falar ou escribirnos con alguén que estea en calquera parte do mundo, aínda que non o coñezamos, ata ver a televisión, facer operacións bancarias ou comprar calquera cousa que imaginemos. Ángel, que é unha tenda online? É unha tenda que ten como base unha página web. Ti entras no espacio da página, cubres as casillas dos produtos que queres pedir, dalle enviar e nos recibimos, preparamos o pedido e lo remitimos ao cliente. Quen son desos donos desta tenda? Os donos da tenda son os asociados da agroalimentaria. E que produtos vendedes aquí? Bueno, fundamentalmente vendemos os produtos que se producen na zona do Eume, de horticultura, froita, produtos lácteos, como pode ser queixo, requeixo, iogures, tanto en ecolóxico como en convencional,
produtos de repostería tradicional da zona, como poden ser os melindres e os amendoros de Pontedeume, os manteigados e os polvorons das Pontes. Despois se venden conservas tanto ecolóxicas como convencionais, hai conservas vegetais, conservas de pescado, e tamén doces, para mermeladas, doce de caloto, cremas de castaña. Tamén comercializamos produtos de comercio xusto e despois procuramos traer produtos de outras zonas, sempre buscando que señan produtos ecolóxicos ou artesanais de calidade. E que é iso do comercio xusto? Consiste un pouco no sigue os mesmos obxectivos que ten a agroalimentaria, chegar a consumidores e a produtores para pagar un precio máis xusto a quen produce. Neste caso, a maioría dos produtos de comercio xusto teñen como orixe os países en vías de desenvolvemento. Hai unha serie de entidades que lles compran en orixe os produtos a estos produtores, e o que se busca é que señan produtos que garanten unha serie de principios, como pode ser o de non explotación infantil, unhas producións respetuosas co medio, que se lle paguen uns prezos xustos a quen produce, e sobre todo que señan produtos que proveñen de explotacións que están impulsadas por cooperativas, por asociacións e por grupos de persoas que están neses países en vías de desenvolvemento e que se autoorganizan eles coa axuda destas entidades que despois o comercializan. Se o dólar, a libra, o euro, o dólar, a lira, o escudo, o florín, o yen, o franco, o escudo, a libra, o rublo, o florín, franco, o marco, o euro, claro, toda a vida. As coronas, o dracma. A lira, sí, a lira italiana, o escudo portugués. Franco suizo. A libra esterlina. Brasil, creo que é o cruceiro, non? Un peso, un yen, unha lira, a libra, que máis, un escudo. A rula, non sei se existe, non. O franco. Rublo. Por exemplo, a rupia. Ángel, como fago para conseguir todos estes produtos na vosa web? Despois, a hora de realizar a compra, habería que registrarse, que é un proceso bastante breve, e despois, unha vez registrado, pois xa se entra e se pode comprar todo o que hai disponible. Para pagar utilizamos 3 métodos de pago. Pódese facer contra reembolso, que aumenta un pouco os costes. Pódese pagar a través dunha transferencia bancaria ou a través de dándonos un número de conta, facéndolles un abono na súa conta. Non fiades, entón? Fiamos porque o cobro realizas unha vez que o pedido xa está enviado. Entón, confiamos na honradez dos nosos clientes, que habitualmente nos funciona ben. E como son os vosos clientes? Bastante heteroxéneos, fundamentalmente xente que manexa o ordenador. E vendedes só en Galicia ou chegades máis lonxe ainda? Desde o momento en que abrimos a página web, pois xa servimos a toda a península. Un dos primeiros pedidos que tivemos foi de Córdoba. Facemos os envíos a través de transporte urxente, cargándolle os portes ao consumidor final. Podador que podas parra, ti podas parra ou parra podas toda. Nin podo a miña parra, nin a miña parra podo, que podo a parra do cura de lodo. Correpolo é todo o que cacei hoxe, teño abondo para facer un bo caldo de palabras. Marcho que teño que poñer a pata ao lume. Ata a semana que ven. Hostia, un repolo, uns grelos, unhas patatas. Hola, que tal? Non vos podedes en pagar €1. Merda. Aparte está me quitando un ollo aquí que te cagas. Non me entra a maquillar. Non teño un ollo rojo. Non podo a miña parra, nin a miña parra podo, nin a miña parra podo, que podo a parra do cura. E vou ver se se parece ou non as de toda a vida.